E que podo facer eu para previr posibles pensamentos suicidas na xente nova que teño máis preto? Bueno, pois algo que podemos facer é recoñecelos polo que son. Non polo que a mí me gustaría que foran, sino polo que realmente son, coas súas cualidades, pero tamén cos seus defectos e limitacións, e coas súas preferencias, aínda que estas non sexan as da maioría. É importante que se saiban queridos por como son, sin máis. E iso é importante porque é a maneira de que se conecten con esta realidade, que se sintan parte do seu entorno, que aínda que ás veces as cousas se poñan difíciles noutros ámbitos, que saiban que con nós se podan sentir seguros e seguras, que están ben como son. Eso é o que necesitamos moitas veces facer ou traballar coa xente nova para que os atrancos que lle vaya poñendo pois a vida e as vicisitudes que vayan xurdindo podan ir superándose sabendo que non están sós nin soas, que poden contar con nós sempre.